Coordinadora do programa Zigzag Diario da Televisión Galega, do programa cultural, que ven de recibir o premio Mestre Mateo por segundo ano consecutivo. Tamén presentou numerosos programas na televisión galega como Bagacín en pé de festa, o concurso A Rambla con todo ou os directos da Galega. Así mesmo dirixiu e presentou varios programas de radio, destacando o Magazín As Tardes da Galega. Colaboradora habitual de prensa e de revistas, tamén gran divulgadora científica, acadou o segundo premio de periodismo científico Galicia Innovación, e como escritora, que polo que hoxe atraemos aquí, ten tamén varios libros publicados, moitos deles tamén para público infantil e xuvenil, como As meigas de Lupa, Vou ter un irmán, O fillo do Pintamonas, Boa sorte, O tempo ao revés, O libro do noso mar, Ecoloxía na aula, e a súa última obra, A verdadeira historia da mosca da tele, na que un bichiño un pouco traste, pois andaballe por andar polo plató incomodando. Ademais, esta obra foi finalista dos premios de edición deste ano. Tamén é actriz de dobraxe, presentadora en festivais e voz de campañas publicitarias. Debo contar outra, porque non sei que nos podes ter vos, 20, non? 23. Bueno, eu pasei bastante tempo como a vos estudiando, non? O que pasa é que case sempre estudiei e traballei. E que, de verdade, estábamos vendo agora e estaba pensando, estaba me lembrando, non? Cando eu estaba sentada dese lado. Entón, quero falar pros que sodes lectores, pero tamén quero falar pros que sodes escritores, que seguro que hai algún na sala. Aposto algo que hai algún na sala que o mellor ainda o vai ser e non sabe, non? Pero é curioso, porque unha das cousas que estaba pensando, eu teño 3 carreiras, non? Estudiei, son diplomada na Escola Universitaria do Profesorado de XB, que xa non existe. Non existe, o sea, ese título sería magisterio, non existe. Son licenciada en Biología, especialidade fundamental, que non existe. Non esa especialidade, porque logo andan cambiando os plans, vai vos pasar. Xa vos aviso. Dentro de pouco cambian vos o plan, entón o que vos estudiastes non existe, que brutal, non? Pareces un do cromañón. E despois, cando estudiei xornalismo, decíanme na facultade, tía, estudiou outra cousa, a ver se vai quitar xornalismo, non? E non o quitaron, xornalismo ainda existe. O que pasa é que venderon esa universidade que era SEC, comprou unha aí, entón o meu título tampouco é exacto, porque a SEC xa non existe como tal, non? Entón, bueno, que teño tres títulos que son unha catástrofe vista dende ese punto de vista, non? E por riba son de ciencias. Entón, ser de ciencias e meter despois as letras ou estudiar xornalismo ou a presentar programas ou a escribir tamén parece que queda un pouco extraño e contradictorio, non? Pero non ten por qué. Entón, pensando en vos, cando era como vos, creo que son un exemplo de que se pode chegar, do pouco que podo ser exemplo, de verdade, que se pode chegar a ser o que un quere ser, non? E que a vida dá moitas voltas, entón ti, eu supoño que hai xente que ten unhas vocacións fabulosas e maravillosas dentro do primeiro día. E hai outros, como me pasou a min, que vas descubrindo polo camiño, non? Cara onde vas. Entón, eu cando era moi pequerrecha, sí sabía que quería escribir, gustábame, non? Pero polo camiño fun perdendo esa ilusión de escribir, falo de moi pequerrecha, non? E de feito estaba preocupada polo tema das ciencias e as letras, porque eu quería ser 3 cousas, quería ser médico, quería ser presentadora de televisión e quería ser escritora. Entón non me encaixaba, non? Como podías estudiar para ser esas 3 cousas? De feito, non encaixa, queda como mal. E despois cos anos vas te dando de conta de que todo vai encaixando e de que algo moi importante que os quero dicir, que todo que aprendes na vida, absolutamente todo, che vai valer para algo, todo. O que pasa é que ás veces vas fiando os puntos co tempo, non? Pasa tempo, miras para atrás e vas vendo como foches encaixando cousas, non? Entón, eu escribí no instituto, aí si me presentei a varios premios e tal, e gañeinos,
E un día fui a un e non mo deron, entón deixei de escribir. Dixen, pois non é o meu, non? E non volvín hasta que rematei bioloxía, e anos despois que volvín a escribir. E, de feito, eu escribo literatura infantil e juvenil e tamén fixen libros de divulgación científica, non? E agora o que fago é mesturo todo. Entón, falo do que me dá gaña, cando me dá gaña, e non me poño cortapisas que ás veces te pos ti mesmo, porque parece que está todo moi separado. As ciencias, as letras, os libros de narrativos, de divulgación, pois non. Eu hai pouco entrevistaba a Manolo Rivas, e no último libro, que é un libro no que ele fala da memoria da súa familia, conta realmente cousas da súa familia, non? Decía que é un libro no que ele fixo o que lle deu a gana. E eu dos que lle lín últimamente parecen o máis grande que escribiu. E creo que tens que ser libre. O que pasa é que, para ser libre, tamén creo que teñen que pasar os anos. Que eres máis libre canto máis anos pasan, de verdade. Ou seja, de novo mellor eres máis rebelde, pero cos anos sinteste máis firme para ter esa